serie de vídeos imos falar das habilidades sociais. As habilidades sociais son eses comportamentos habituais que nos axudan a relacionarnos de xeito óptimo co resto do mundo. Se ti és unha persoa que máis dunha vez pensaches que che gustaría mellorar a maneira de relacionarte que tes coa xente, esta serie te pode axudar. Dúas cuestións hai que ter en conta. A primeira é que necesitamos tempo, hai que ir pouco a pouco para lograr cambiar ese estilo que xa temos marcado de toda a vida seguramente á hora de relacionarnos cos demais, non? E a segunda cuestión importante é que hai que poñerse a practicar xa. Pouco a pouco, pero cada día intentar practicar toda esa teoría que seguramente que xa sabemos, que eu non vou dicir nada novo, pero que necesitamos poñer en práctica e deixarnos de excusas. Que se espero estar mellor, que se cando empece a traballar, que cando aprobo oposición, cando teña o meu piso... Bueno, non hai momento ideal. O momento ideal é xa, agora, para poñer en práctica toda esa teoría e sacarlle partido e poder sentirnos mellor e máis seguros á hora de relacionarnos co resto da xente. Entón, animarvos a seguir a serie, se así os apetece, confiando que vos axude, e se queredes compartilo con alguén que poda estar interesado, pois agradecida. Grazas e vémonos pronto.